universo en busca de algún verso. Nos libros a imaginación atópase a cachón. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a imaginación e a enerxía. No planeta fantasía, a única fonte de enerxía é a imaginación. Unha crise enerxética asola o planeta. O Consello de Sabios Fantásticos decidiu enviar a 4 intrépidos cosmonautas para buscar a imaginación pola galaxia. Sí, buscaremos. A mí pareceme unha parvada deixar de traballar para ir de excursión. É igual de cansado. Se queres volvemos á nave a traballar. Tampouco hai por que tomalo todo a pé da letra, Camiñar polo campo dá moita fame. Así logo merendas con máis ganas. Podo merendar, filloa? Que va? No campo sempre hai que merendar tortilla. E con cebola. Con cebola non me gusta. É máis rica con cebola. Só dis para fastidiarme. Non discutades que vos ides perder. Xa me está dando a fame. Podemos merendar? Camiñamos un anaquiño máis e buscamos onde descansar. Recoiro co pó de estrela. Este lugar é perfecto para acampar. Eu tamén teño ganas de tortilla. Ben, pero sen cebola, Ai, ai, ai. A Fiuncho caeulle un libro na cabeza. É fantástico! Unha árbore chea de libros. Este país é maravilloso. Ben, máis enerxía para o planeta fantasía. Para celebrar que temos outro libro, podemos continuar coa excursión. Ai, ai, ai. Hoxe que estou maliño podía ler eu o conto. Ti es un parvo. Só sabes ler fantastícola, non sabes ler galego. Pero comí a tortilla con cebola. Comer cebola non dá poderes para falar galego. Iso máis ben será comendo caldo. Xa temos unha nova misión. Despois de escoitar o conto, poñerémonos todos a estudar galego. Que parvada! Xa falamos galego. Sí, pero temos que estudar. Título: O galo avisado e o raposo trampulleiro. Autor: Antonio Reigosa. Ilustracións: Xosé Cobas. Editorial: Edicións Xerais. Alá pola mañanciña dun día de verán de moito abafo, estaban o galo Quirico e unha recua de galiñas, todos piteirando á sombra dun carballo. E nestas, que ven vir o raposo correndo cara a eles. O galo Quirico enseguida dá a voz de alarma e as galiñas todas cacarexando moi asustadas corren a resgardarse ás polas do carballo. Todas menos unha, que se chamaba Filomena e que estaba algo choca e tiña unha perna con reuma e máis unha ala rota. E comprenderedes que así non se pode gabear a sitio ningún. E xa viña o raposo correndo ca boca aberta, disposto a papar a galiña tolleita, cando de repente o galo Quirico baixa como a un lóstrego e así como pode entre o piteiro e as poutas, a agarra e sube as untas outras. O raposo, en vista do retorto que lle salía ao plan, decidiu falarlles con educación. Moi boas tardes, señoras galiñas. Boas tardes, señor galo. O raposo García, que son eu, trae moi boas noticias para todos os animais. Pero nin o galo, nin as galiñas lle contestaron, como se a cousa non fora con eles. E García veña de Leria. Non teñen por que ter medo ningún de min, porque hai unha nova lei para todos os animais. E o galo, que lle daba a impresión de que o raposo tiña palique para un anaco, púxose a cantar dende o alto do carballo. Ai la lelo, ai la la la, ai la lelo, ai la la la. E o raposo, teimudo, porfiaba. Non, home, non teñan medo. Dende hoxe en diante todos os animais temos que ser amigos, perdan cuidado. Como me di, señor raposo?
Que teñamos cuidado, preguntaba o galo dendo alto do carballo. Xa llo temos. Non, home, non, que perdan cuidado, respondíalle García dende abaixo. Ou logo non saben que hai unha nova lei que di que nin os gatos poden comer os ratos, nin os raposos poden comer as galiñas, nin os cans poden comer os raposos. Baixen, home, baixen, que aquí teño un documento para que o vexan. Pero o galo maila as galiñas, que sabe como as gastan os raposos con tal de comer un bocado. Dendo alto do carballo, facían como que a cousa non iba con eles e cantábanlle. Ai lalelo, ai lalalo, ai lalelo, ai lalalo. Pero o raposo non se rendía. Baixen, home, baixen, que con esta nova lei todos os animais nos vamos a ter que levar ben entre nós. E o galo máis las galiñas, que estaban no alto do carballo, seguían cantándolle a coro. Ai lalelo, ai lalalo, ai lalelo, ai lalalo. E o raposo dende abaixo porfiaba. Pero veñan a ver o documento, home, xa verán como todo isto que lles conto é completamente certo. Entón fui, cando o galo Quirico viu como viñan dous cans correndo cara alí, e dixo yo ao raposo: pois eso que me conta, señor raposo, debe ser certo. E agora mesmo vexo como veñen dous cans esfameados, ca lingua por fora, correndo para aquí, e vounos chamar inmediatamente para que nos enseñe a lei a todos xuntos. E o raposo, que dende abaixo non podía ver se era certo que viñan os cans ou non, preguntoulle: e logo veñen de moi lonxe? E o galo contestoulle: non, veñen na volta do camiño, nun plis-plas xa se poñen aquí. Entón o raposo, que se decatou de que a mentira que inventada non lle valera de nada, botou a correr canto puido e disimulaba o medo dicindo: non lle agardo, non, que as leis do reino tanto che van como che veñen. Queremos verte na galega, porque o noso colega. Xuntos cantaremos canción que traia moitas emocións. Xuntos viviremos aventuras e faremos algunhas loucuras. Viaxaremos polo espazo e faremos chocolate nun cazo. Queremos verte na galega, porque o noso colega. Xuntos cantaremos canción que traia moitas emocións. Iremos ao fondo do mar e falaremos cun oso polar. Moitos libros leremos e cun poeta nos atoparemos. Queremos verte na galega, porque o noso colega. Xuntos cantaremos